Come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. No, I ain't got cash, I ain't got cash. No país máis grande do mundo estamos dispostos a facer o que sexa para topar os nosos galegos. E se iso supón vir a unha das praias máis famosas do mundo pola súa festa, pois fais esforzos sen ningún problema. Desta vez imos coñecer como é a vida dunha rapaza de Allariz de 23 anos nas cálidas áreas de Florida. Benvidos a Miami Beach. Welcome to Miami. Que tal? Encantada. Igualmente. Quen é esta rapaza? A miña compañeira de traballo e de piso, Macarena. Que tal, Macarena? Tamén galega? No, de Argentina. Bueno, pues pero nada, xa estamos aí a mezcla de cultural. Argentina-España. Bueno, genial. Onde estamos agora mesmo, Natalia? Estamos en Miami Beach, que é a zona máis turística de Miami, onde ven a xente pois máis nova para disfrutar da praia, da festa. Perfecto, pois seguimos entón, Vamos. ¿no? Veña, vamos. Miami Beach, ou seja, isto é o teu centro de traballo. Sí, exactamente. Pero a ver, por qué? Que é o que faz? Pois mira, nos traballamos cada noite nun dos mellores clubs de Miami, non? Somos promotoras as dúas. A nosa función é vir todos os días por a playa, zonas turísticas de Miami Beach, ¿Sí? reclutar a chicas e invitarlas a pasalo ben. Simplemente eso, xa está. Toda la noche. Vale, e como, Toda la noche. como funciona? Vos invitádelas, elas non teñen que pagar nada. Nada. Pero só poden ser rapazas. Si son homes, os homes teñen que pagar a mesa. O sea, o home pon o diñeiro e as rapazas van a pasalo ben. E canto custa unha mesa, canto pagan? Pois depende do club, do DJ que este tocando, pero o máis barato, uns 1.500, máis a maiores taxas e servicios. O sea, más o menos alrededor de $2.500 Sí. o $2.000. $2.500 unha mesa. Exacto. Unha noite. Unha Canta xente noite. pode sentarse nunha mesa? 4 personas. Eso 4 personas. Y si son más, el doble. Gustache a praia en Miami? É como vivir de vacacións todos os días. Eu salgo de casa en la que vaya a traballar, síntome de vacacións, increíble. Veña, unha tarxetita. Ai, Hola. Veña, dou llevo... exacto, pone. Somos promotoras. Pero eu podo quedar con vos, métome no Tamén. papel nun minutiño. Suerte. Eu quedo aquí a vivir. Eu xa rapaz e xa continuo despois comigo. Un segundo para ver ahí, de mundo. Agora estamos en Ocean Drive, que é unha das rúas principales de Miami Beach, máis turística, onde a xente ven a comer, tomarse unhas copas. E agora quedei ca miña prima aquí. Hola, que tal? Ti tamén eres galega? Eu son galega tamén, pero Sí. xa levo 10 anos aquí. Levas... De onde eres tamén? Tamén eres de Allariz? No, eu sou de Ourense, cidade. E que faz aquí en Miami? Pois eu sou bartender, he traballado nas mellores discotecas Sí. aquí en Miami. Que é ser bartender? Que é ser bartender? Perdón, Pois que non é teño ni ser idea. camarera en discotecas, cócteles complexos, un pouco de todo. Ajá. Gustache a vida en Miami? A verdade é que sí, non se vive nada mal por aquí. Bueno, Pásalo prima. ben. Bueno, tal oíño. Chao, niño. Chao, Chao, chao. A ver, Nati, Thank que you. todo esto que pedimos? Que imos comer? Pois mira, bueno, para empezar, eu son vegetariana, non como carne, entón eu me pedí unha hamburguesa de soja para mí. En América vegetariana. Pois sí, pero bueno, no, moi ben aquí, hai opcións vegetarianas en todos lados, eso ben. Despois unhas patacas de xinzo de limia. Ok, estos son as patatas dulces. Que levan as patatas dulces? É o tipo de pataca, non é que estean adobadas, é así, natural, de fritas. E aros de cebola, tamén típico americano. E nada, a comer que morro de fame. Hai moita fame, que Moita a fame. praia cansa moito.
gotta go and get angry at all of my honesty. You know I try, but I don't do too well with apologies. I hope I don't run out of time, cause someone call a referee. I'm the most dangerous. Hello, call me. Que fai aquí unha rapaza de Allariz? Viñen de vacacións varias veces, sempre me gustou moito, encantame o tempo que hai, a praia, todo. E como me graduei o ano pasado, estudei Belas Artes en Pontevedra, bueno, tamén viví un ano en Brasil antes. Bueno, xa eras unha trotamundos, Sí, entón. eso. E dixe, veña, por me vou a Miami a probar sorte. E ala. E por agora, super contenta. Sí, ¿no? O sea, por tiven a exemplo- sorte de chegar, nada máis chegar, encontrarme con ela. Sí. Empezamos a vivir xuntas e a traballar xuntas. Encontrei traballo gracias a ela nada máis chegar. Sí. Nos traballábamos nunha tenda de roupa, ¿no? Sí. Estábamos as dúas, en ese momento entraron 3 chicos, Sí. nos atracaron, robaron nosos teléfonos móviles, viu a policía, sí, un atraco. Ella me dice, esos son los chicos que nos robaron. Entonces yo salí corriéndolo y como que me puse a pelear y no me di cuenta de la situación. Ti metiste Entonces aí a la pensé- veña, a claro, pelearte. Yo pensé, me Como a la sentía policía. Superman, ¿entendés? Como a policía de Miami. O jefe chameino por teléfono para contarlle o que estaba pasando, estaba dicíndome, non deixedes de atender os clientes, Ainda que vos atracasen, non? que fai a música apagar. E eu... Nati, a xente aquí en Miami, como encontras ti unha galega? Que diferencias ves de forma de ser? O americano é moi superficial, sobre todo aquí en Miami Beach, hai moito culto al cuerpo, toda estética, moitas operacións, cirugías, nada que Sí, ver. xa se ve o que sea, todo o mundo vai moi preparado, non? Sí. Hai que ver que mala vida teñen as reporteiras do país máis grande do mundo, en especial hai dunha viaxe moi complicada moi esta, mal, non? foi moi duro para o equipo do programa. Que máis fixestes ali, aparte? Que... Bueno, estivemos por aí de festa. Do que non se viu, digo, detrás da festa. cámara que pasarían cousiñas aí, seguro interesantes. Todo o que fixemos vese na cámara. Estivemos de festa tamén pola noite nas discotecas con Natalia, sempre da súa man. Sí, señor, de festa. Bueno, aquí este programa dá